Dende o ano 2009 lévanse realizado en Rianxo máis de 165 intervencións de rehabilitación en vivendas situadas en diversas zonas do casco urbano, en Fincheira e tamén en Rianxiño, a través da área de rehabilitación integral, cun investimento total que supera os 3 millóns de euros. O Concello beneficiarase este ano dunha nova convocatoria destas axudas que promove o Goberno Central en colaboración coa Xunta de Galicia e os propios concellos. Coñecer o que se está facendo en Rianxo, posto que é un deses municipios referencia no ámbito da rehabilitación de vivenda. Queríamos aproveitar para, ademais, salientar esas novas 6 vivendas que se van a rehabilitar con cargo ao ARI, que van a supoñer unha inversión de 53.000 euros por parte do Goberno de Estado en cofinanciación co Concello e coa Xunta de Galicia. Estamos encantados de formar parte dese proxecto das áreas de rehabilitación e desexamos que se siga mantendo porque, como acabamos de ver neste breve paseo, hai moitísimas actuacións realizadas en Rianxo e, sobre todo, pois tamén un traballo futuro, non? O alcalde aproveitou tamén a visita da subdelegada para trasladarlle a intención do Concello de solicitar a inclusión do proxecto de rehabilitación do Pazo do Martelo, onde se empraza a Biblioteca Municipal, con cargo ao programa do 1,5% cultural do Goberno do Estado. En Rianxo temos un BIC, a Biblioteca Municipal, a que desexamos pois, se inclúa dentro dese financiamento para que poida ser restaurada e manter unha actividade que ten pois, prácticamente máis de 3.000 usuarios, máis de 3.000 carnés e miles de libros que se reparten no ano. Desexamos seguir mantendo esa actividade para o que imos presentar dentro dun programa de financiamento como un medio cultural que este ano, polas noticias que temos, incluso vai ascender ao 2% das obras que realiza Fomento, non? Tamén abordaron outros asuntos, como unha nova convocatoria da renovación do alumeado público a través do IDAE, na que se levou a cabo o cambio de aproximadamente un 60% das luminarias de todo o municipio, cun orzamento de preto dos 900.000 euros.